Moi buenos días a todos. Aquí vou vos explicar un pouco de todo tamén, como era outra vez necesario pelealo día a día tamén. Moi buenos días a todos. Aquí vou vos explicar un pouco cal é a finalidade deste canal. Primeiro, isto, mostrarme eu tal como son, sin distintas versións, falando gallego como son, e explicando un pouco que fago no meu día a día. A finalidade deste canal, por así dicilo, é basicamente darlle voz ao que fago diariamente, xa sea meus hábitos, onde traballo, por onde me movo, que é o que fago, cal é o objetivo de todo o que fago día a día. Todo isto do canal xa o quixen intentar, levo xa un par de semanas e non daba feito vídeo, pero este ano propúxenme intentar cousas novas, seguir, intentar cambiar todo o que fixen o ano pasado, o anterior, co objetivo de ter os distintos resultados, a verdade. É de fallar o antes posible para dar co acerto. Vale, canal de YouTube, mentiríamos se vos digo que é a primeira vez, xa é a terceira vez. Xa, sendo un chavaliño, xa facía vídeos en YouTube de GTA V e de Black Ops 2, con unha montaña de libros así, e gravando con móvil. Despois volvindo a intentar, fixen un par de vídeos cando se me dou por empezar un pouco máis en serio que as redes sociales e así, pero por falta de constancia, de que non era eu de todo tamén, como era outra versión miña que estaba forzando, pois non houve constancia, non houve esforzo, non houve nada. Eu necesito sentirme cómodo co que estou facendo. E deixeno de lado. Seguín con Insta, con TikTok, pero nada, eso non foi viable para min, igual que houve moitas cousas que de cara ao público non enseñaba, non dicía a verdade, porque estaba intentando ser outra versión máis comercial. En cambio, a xente do meu entorno sabía todo o que me pasaba, tampouco tiña por que mentir a xente do meu entorno, pero quería dar outra imagen de cara á xente que non me conocía. Pero, sinceramente, pélama, vou ser eu, vou fazer isto porque me gusta, e por darlle voz ao que fago día a día, e sallo pelealo día a día tamén. Bueno, mentre sigo facendo o desayuno, vou ir explicando un pouco. Pois un pouco a modo de presentación, para quen non me conoce, eu son Pablo Pérez, teño 23 anos, actualmente dedícome a ser pintor de coches. Como hobby, gústame sobre todo pues, enredar con motos, coches, de cara á estética. Ya sea pintura, pulir, encerar, vinilar, que me gustaría aprender máis, además do resto. Estou intentando aprender de todo eso que dixen agora. Pero considérame un buscavidas, porque veño dunha familia normal de España, na que penso que nunca nos faltou de nada básico, pero tampouco estábamos para caprichos. Pois esa parte de ser un buscavidas, penso que vai un pouco no meu ADN, porque me criei así xa desde pequeno, e ou que ou espabilas, chaval, ou cómete a vida. Pois como que me gusta un pouco saber un pouco de todo, o saber non quita lugar, e, isto estaba cheo de migas. Pois saio todos os días con idea de aprender algo novo. Non só ca miña rutina, nin intento captar todo o que podo. Hoxe, gracias a Dios, temos medios como YouTube, Instagram, TikTok, que aparte de moitas veces ser entretenimento vacío, ten moitas cousas nas que te podes formar e aprender, nunca está de máis. E, pois, unha vez tendo estas ferramentas, eu aproveito. Pois, por exemplo, no meu oficio estou intentando conseguir o título, xa que estudiar eu, pero patatero. E nada, así andamos. O hobby levo pois, uns cuantos meses que xa teño pois, varias motos, comprei, desfíxome dun coche que foi o error financiero máis grande que tuven, pero bueno, necesitaba para aprender. Collín un Golf 3 1009 diesel normal, pelado, sin nada, só con dirección asistida, e foi o mellor que me pasou, pola felicidade que me devolviu, polo desapego que me devolviu as cousas, por volver a disfrutar das cousas, non só velas e telas, só tamén disfrutalas. Por ese tipo de motivos, como que estou intentando darlle unha segunda vida a todas esas cousas, deixalo ben, é dicir, disfrutalo, pero invertir meu tempo, que eu vexo unha inversión, non un gasto de tempo, invertir meu tempo e meus coñecementos para deixalos ben. Poderíamos dicir así, para deixalos ben, para darlle un lavado de cara, chámalle como queiras, para deixalos ben. Hai outras persoas que, por exemplo, non sepan de pintura, de vinilar, de pulir, mecánica básica, ou que sea xente que non se quere ensuciar as mans, que simplemente quere pues, unha moto e quero disfrutar da moto, poder deixarllas un pouco de cara a toma, disfruta, sabes? Pagas e disfrutas. Pois estou facendo un pouco eso. Por que motivo?
un pouco por sacar cartos, un pouco por aprender, un pouco por disfrutar das motos e dos coches que me gustan, ao nivel que eu podo disfrutar todo eso, sabes? Non podo irme a algo super grande se despois non podes pues, facerlle unhas pijadas, poñer a tu gusto, etcétera, etcétera. Un pouco por todo eso. Ademais deso, bueno, como dixen, estou intentando continuamente pues, formarme, xa sea pues, en inversións, xa sea todo tipo de inversións a largo plazo, con unha finalidade. Con unha finalidade que a finalidade de todo o que fago diariamente é conseguir a libertad. A libertad é o pico da pirámide. Despois, abaixo, pois está como base están os hábitos, o esforzo e todo eso que fago diariamente. Teño que dicir así, non é nin os cartos, nin ser o mellor no meu oficio, libertad. Eu quero libertad. Que eso non quita que eu non queira ser competitivo, non queira ser bo no que fago, non queira, pois, ter moitos cartos, que é totalmente legal, totalmente normal. Os cartos ao final danche poder de decisión, é unha ferramenta máis, pero é necesaria. Moitos problemas veñen debidos á escaseza desto, bueno, de cartos. Pero o pico, para min, é a libertad, porque isto remontase a fai anos, cando no instituto, que din, mira, que tens que saber ao que te queres dedicar. Claro, é moi fácil, sí. Teño que saber a que me quero dedicar, nunca fixen nada na miña vida, nunca anduve por aí tampouco para saber un pouco o que me pode gustar, nin que profesión, nin nada de nada. E daquela, claro, para min foi unha putada e, pois, custoume bastante arrancar, tuve aí unha época que estaba como medio estancado, porque claro, non sabes para que lado tirar, eses rollos todos que fijo que lle pasou a moita máis xente. Vale, e gracias a miña nai que me metiu a traballar, entre que estaba estudiando tamén me metían a traballar, porque claro, eu estudiar nada, non quería estudiar. Un pouco, fun arrancando, fun probando unha cousa, non me gustou, fun probando outra, non me gustou, fun pa aquí, pa un lado, pa outro, tal, tumba. Pero despois dou a casualidade, por exemplo, que me puxen na casa a pintar con sprays a moto do meu abuelo e dixo, joder, pois isto de pintar, mólame, pode estar ben. Pois a raíz de aí, hasta foi cousa da vida, chámao vida, chámao casualidade, chámao o que queiras, e dous a casualidade de que saliu un curso do paro. Aquí, bueno, aquí no Instituto de Ponteceso, fixos aí, un curso de carrocerías. Chama a atención, vou pa ali, que ainda por encima pagabanche por, bueno, por kilómetros, tal, pagabanche gasolina, tal. E, vamos probar e a ver que sale de aí. A casualidade que me encantou. Encantoume, eso que empecé na casa por matar o tempo, encantoume, fun pa ali, e se tiñamos que ir solo polas tardes, eu incluso iba polas mañáns, porque había cousas para facer ali, iba polas mañáns e polas tardes, e disfrutaba como un enano. E de aí, pois empecé a andar un pouco polos talleres, a que tuve que ir facer unha semana de prácticas para un sitio, tuve unha temporada, despois, pois, fun para outro, e así, fun indo de sitio en sitio. Mima. Isto, me cortado non vai, pero bueno. É para comer, para comer. Porque me fun probando, me foi gustando, todo ese rollo, pois fun quedando na pintura. Si que é verdade que pues, nos meus tempos libres fun facendo algunha cousa, se sea para buscarme a vida, bueno, para ter máis cartos para os meus caprichos, etcétera, etcétera. Tuve, sobre todo, na hostelería, mentre estaba nos talleres, pois tamén estuve na hostelería bastante tempo, fin de semanas, todo eso. Despois tamén empecé na casa así a amigos, pulir de coches, lavar algún coche, sobre todo porque me interesaba moito eso, ese mundo, e quería, pues, aprender, pero fixen unha formación da que non me arrepinto nada, unha formación de 2 días, pero unha formación que eras que non ten seu costo. E obviamente non podía estar de formación en formación cada mes unha, porque non vas a aprender nada especialmente novo tampouco, só vas ver distintos puntos de vista, pero tampouco te vai sacar de ningún apuro, o que vas a aprender é casi sempre o mesmo, daquela non hai mellor cousa que botarte aí na boca do lobo e pelear, que veña un coche que ten pues, calquer problema, que che veña outro que ten outro problema, e así vas te curtindo, vas aprendendo. Gracias a eso tuve unha posibilidade pues, de aprender bastante nese período corto de tempo que tuve facendo eso e dentro dos coches que eu puiden ir facendo, que foron bastante coches bons, vamos, non fun... Penso que non fixen trapalladas, nin nada, é dicir, quitando os errores que eu puiden ter, considero que tuve bons coches nos que traballar, xente moi boa que tratar, e puiden probar moitos materiales, puiden probar moita forma de traballar, puiden facer meus cálculos, que eu son moito de cálculos
sobre todo para ver hasta que punto iso podía ser rentable, non podía ser rentable, se me interesaba ir máis, se non, ese tipo de cousas. Pero, ao final, claro, parei porque decidín, vale, pois isto xa o provei, para min notei que cheguei a un techo, e como cheguei a un techo, dixen, bueno, pois era tontería porque aparte estaba de lunes a lunes. Estaba co meu traballo e durante a semana pois iba para outro sitio, por exemplo, facer cousas e despois o fin de semana ainda facía máis cousas, é dicir, estaba de lunes a lunes. Que pasa? Que houve un punto que dixen, bueno, pois teño un techo e ainda por encima o corpo estábame pedindo papas porque estábame dicindo o corpo, ti estás cao. Hasta que ao final non era capaz nin de levantarme da cama de estar todos os días bum, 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 deixando de lado os hábitos que collera pois, cos anos, xa sea a alimentación, bo descanso, facer deporte, iso todo, deixeino de lado por dedicarme só ao traballo. E o corpo, digamos que non lle gustou moito. Despois deso, tomeime unha temporada de descanso, sobre todo para recuperar, porque físicamente, aínda que non tiña nada, que hostia, como se chama, tío? Un puñedor non, fun ao fisio. Fun ao fisio porque dicía, joder, teño que estar reventado da espalda porque non era capaz nin de atar os cordóns dos zapatos, como veía. Teño que estar reventado, algo me tuvo que pasar, tal, igual, non me pasou nada, o único que me dixo, ti facías deporte, tanto remedio, volví a facer deporte, e pouco a pouco o corpo foi outra vez volvendo ao seu, volví tendo elasticidade. Obviamente eu tamén tiña un problema de entrenar e nunca nin estirar, nin cantar, bueno, certos hábitos que moitos tampouco temos cando facemos deporte ou cando facemos as cousas. Pero todo volviu así, e dai empecé pois, cas cousas que tiña, porque tamén, queres que non, aquí na cabeza tamén tiña un pouco que tiña o mal sabor de boca, de que sabía que tiña 3 motos na casa desmontadas e que estaba facendo as cousas para fora, sabes? En plan, estaba como que traballando nas cousas do mundo, pero nas miñas non. E dixo, joder, nas miñas tamén vou aprender, que pasa? É por tema de querer deixar as cousas ben e que che implique moito gasto. Eu era por eso tiña parado, porque ao final unha moto necesitaba para movela en caso de ter que parar o coche, e o coche tamén necesito ter para movelo, non podo paralo. Pero bueno, ao final púxome e para min foi o mellor que puiden facer, como que estou un pouco centrado en eso, aparte de intentar facer algo para fora tamén, porque eu non podo estar comprando trastos cada 2 por 3 por moitos motivos, polo feito de compralos, por seguros, por mantelos, porque aínda que tean parados, tens que mantelos, xa sean impuestos, xa sean ITVs, xa que lle rompe calquera cousa, sobre todo eu, que me gustan as cousas vellas, os ferros vellos. É moi complicado encontrar pezas, aínda a Honda NSR, que un día farei unha presentación, aínda non fai tanto, tuve que pedir unha peza a Suecia, unha peza así que vai no reenvío do conta quilómetros, que por suerte que me encontrou o mecánico, porque eu busquei e non encontrei nada, e daquela xa empezas un pouco neses problemas, e como que, bueno, non podo estar sempre comprando ferros novos, como que estou un pouco aí centrado no meu día a día, no meu oficio, que gústame moito, estou intentando cada día formarme máis, xa sea porque xa non tanto por formacións, porque formacións, se isto chega ao Otero Caritón, xa onde vai que dixen que quería facer unha formación de estandos, a nosa pintura é unha primeira liña, pois sí que quería formarme, quería ir a un curso, quería que conocer outros pintores que me den outros puntos de vista de como fan as cousas, de como non, sabes, formarme, pero xa que eso non depende de min, eu tampouco podo frustrarme, agora estou intentando convalidar o título, que sea ca acreditación de competencias, e despois aparte, pois, hai moito contenido en TikTok, en YouTube, en Instagram, xente de diversos puntos do país e do mundo, e pois vas collendo bastantes cousiñas, sabes? E aparte de eso, de levar o meu día a día do meu traballo con moitas ganas, pois tamén fago eso, dedico-me ás motos, aos coches, como hobby, ademais de formarme tamén en outras cousas que digo eu, como pode ser, bueno, no mundo financiero, que ao final parecenos aquí que controlamos de todo, que somos putos reis do mambo, e sobre todo en España a cultura financiera temos pouco, eu penso que é moi importante. Estou aquí mostrándome así transparente de todo o que fago no meu día a día, isto é darlle voz ao que fago, e todo o que fago diariamente ten unha finalidade que é conseguir a liberdade, basicamente, por facerse así un resumen, a liberdade de poder facer o que me dé a gana, cando me dé a gana, con quen me dé a gana e donde me dé a gana, eso. Que despois eu se cadra sigo ca miña vida normal, pode ser, pero que un día te sallas un pouco fora do normal e teñas que dar explicacións, eso xa cambia moito, se tes libertad, porque xa non tes falta de dar explicacións, nin explicacións, nin que che cambie todo o teu día, nin toda a tua vida,
nin ningún tipo de cousas, é ter a tranquilidade de saber que podes facer o que che dá a gana, aínda que non te sallas da túa rutina, que sigas cos teus hábitos e que sigas cunha vida como que empeza desde abaixo, como pode ser eu ou calquera outra persona de outra familia española normal e corrente. Aínda que sigas cos hábitos de unha persona que ven de abaixo de todo, ter a tranquilidade de saber que se pode torcer todo, tes tempo para dedicarlle para solucionalo, sin falta de dar explicacións, sin pedir favores, que podes dispoñer de mañá necesito, aínda que sea ir a un médico privado, podes ir, que necesitas, bueno, necesito desconectar e quero marchar de viaxe, marchas de viaxe, ter poder e libertad, que podes facer o que che dé a gana e ter a libertad de poder facer. Eso ao final é a finalidade de todo isto. Como xa sabedes, os que me conocen, sempre vou para largo das cousas, o peor é que teño fame. Quería facer o vídeo porque se esperas o momento perfecto para facer o vídeo, nunca o fas. E daquela, que mellor momento que este. Estou tranquilo, estive a prepararme o desayuno, vídeo feito, e tá, e nada. Novo contenido irá salindo, non, non me vou exigir subir un vídeo a semana, nin un vídeo ao mes, simplemente según vai indo a marcha, cousas que me vayan parecer interesantes vou a subir. Nada máis que añadir, señoría. Nada, moitas gracias e perdón pola chapa a todo Dios.